Este ano 2025 dedícase o Día das Letras Galegas ás cantareiras e á poesía popular oral. As homenaxeadas son Eva Castiñeira, de Muxía, Prudencia, Asunción Garrido, Manuela Lema e Teresa García, integrantes das Pandereteiras de Mens, de Malpica, e Adolfina Rosa Casás, de Cerceda. As cantareiras son as mulleres que interpretan cantigas da nosa música tradicional ou popular nos festexos tradicionais, foliadas, seráns, ruadas e mesmo nas festas familiares ou veciñais. O Cancioneiro Popular Galego é un traballo de investigación realizado por Dorothé Schubarth e Antón Santamarina, editado pola Fundación Barrié en 1984. Son sete volumes nos que se recollen unha chea de cantigas populares galegas. Antífona da cantiga, obra de Ramón Cabanillas. Foi o primeiro libro publicado pola editorial Galaxia en 1951. Nesta obra recóllense case 900 cantigas populares galegas. Cantares é o segundo traballo de cancións para a infancia publicado por Manuel Rico Berea e Carme López, con ilustracións de Francisco Salvá. Foi editado en 1983 pola editorial Casals e nel recóllense as letras e partituras de 33 cancións. Cantigas sociais recollidas do pobo é unha publicación de Edicións Castelo do ano 1969, unha escolma de 59 cantigas populares galegas coa antoloxía, presentación e notas de Xesús Alonso Montero. Eva Castiñeira naceu en Muxía en 1926. Dende cativa cantaba nas festas, bailes e romarías, xunto con Engracia, súa irmá. Marchou para A Coruña a traballar no servicio doméstico e viviu no barrio coruñés de San Pedro de Viveiro. No ano 1981 Eva actuou nun concerto co Milladoiro, sendo a primeira pandeireteira que acompañou un grupo folk. As cantigas de Eva foron inseridas por ese grupo no seu álbum Galicia no País das Marabillas. Eva foi parella artística de Florencio López, o Cego dos Vilares, violinista e último cego cantor galego. Con el gravou no ano 1971 o álbum Recolleita, coordinado por Pablo Quintana. As Pandeireteiras de Mens foron un grupo de mulleres dos lugares de Asalo e Mens, no concello coruñés de Malpica de Bergantiños, que interpretaban cantigas galegas e actuaron por Europa e América coa agrupación folclórica Turuxo, da Coruña. Beatriz Busto Miramontes recolleu en Pandereteiras de Mens a traxectoria deste grupo de cantareiras galegas. O libro foi editado pola Central Folque de Santiago de Compostela no ano 2021, con partituras, letras, bibliografía, repertorio. As Pandeireteiras de Mens actuaron na televisión española e na galega, no programa Ruada. Tamén participaron na gravación do disco Festival Folclórico de Xetenetzuzaug en 1981, no que cantaron Prudencia, Asunción, Adela e Teresa. Cantareiras, a poesía popular galega nas letras 2025 é un libro con textos de Polo Vento do Correo SC con ilustracións de Tania Solla, publicado por Lela Edicións en 2024, no que se homenaxea as que foron as gardías da nosa lingua e cultura popular. Adolfina e Rosa Casás, tía e sobriña, eran dúas cantareiras da vila da Igrexa, en Cerceda, que traballaban en labores agrarios, ao remate dos cales interpretaban cantigas populares de moitos estilos, xotas, muiñeiras e pasadobres. Na entrevista das Letras Galegas, Carlos García Casás, neto de Adolfina, unha das homenaxeadas no Día das Letras deste ano, achéganos unha visión da vida e do tempo que lles tocou vivir á súa avoa e á súa sobriña Rosa. Foliada na Vila é un libro escrito por Richi Casás, neto de Rosa, unha das homenaxeadas no Día das Letras Galegas. Foi editado por A Central Folque en 2020. Nesta publicación podemos ver como era a vida de Rosa e Adolfina no pasado século. No libro de Richi Casás tamén podemos coñecer como se interpretaban as coplas, como se improvisaban as letras e como se burlaban dalgúns veciños. Aproveitando algunha característica física ou calquera outro xeito de comportamento. As cantigas populares foron transmitidas polas cantareiras de toda Galicia, cun galego enxebre, e grazas a elas o noso idioma continuou vivo e vizoso. Esta tradición continúa viva co novo folk galego, grazas a artistas como Tanxugueiras ou Fillas de Cassandra, entre outras.